En total serán 10 as emendas presentadas polo BNG aos orzamentos da Xunta do vindeiro ano referidas á comarca do Barbanza, que suman no seu total máis de 1,7 millóns de euros. A maioría delas centradas na atención social, a sanidade e as infraestructuras. Eidos todos eles esquecidos, segundo os nacionalistas, polas políticas continuistas do Partido Popular. A nosa valoración é que son os orzamentos que non remedian nada, non remedian a grande problemática que hai neste país, baseano todo no ano santo, no Xacobeo, e parece ser que todo o país vai xirar sobre diso. Son os orzamentos que non responden ás necesidades da sanidade. Seguimos un proceso de privatización, siguen negando que ese proceso de privatización está aí, e os orzamentos están ao servizo desa privatización. A atención social e a sanidade volven a ser prioridades para os nacionalistas, de aí que rexistren emendas para o arranxo do actual centro de saúde ou para a escola infantil da Pobra. Tamén piden unha nova residencia para Ribeira e o centro de día de Rianxo. En canto a infraestructuras, destaca tamén o estudo técnico para dotar a comarca dunha liña ferroviaria. A necesidade tamén de incluir un transporte por ferroviario. Inclúese unha partida de 100.000 euros para que, ao menos, se dote dun estudo para ver como poderíamos inserirnos ou ben no sistema ferroviario existente. Lembremos que a través de Rianxo e Dodro hai liña de AVE xa aberta ou incorporar unha liña nova que dé a servizo aos portos da comarca. Tamén se inclúen nas emendas do BNG melloras varias no Porto da Pobra, a reforma do Pazo do Martelo en Rianxo para modernizar a súa biblioteca ou a construción dunha segunda depuradora en Boiro.